Pois de novo estamos con todos vostedes, damos a boa noite e a benvida a Xosé Regueira, vicepresidente da Diputación da Coruña. Moi boa noite, como estamos? Boa noite. Bueno, comentábamos que facía tempo, facía uns aniños antes da pandemia que non tiñamos o prazer nin por a nosa culpa de non invitalo hasta aquí, pero, bueno, encantado. O prazer é meu. Encantado, se lle ve moito máis mozo e moito máis novo. Sí, eu a medida que cumpro anos, isto é como os viños vintage, que imos mellorando, é broma, pero sí, xa facía tempo e para mí un gusto sempre estar. Bueno, pois estábamos recordando vellos momentos e vellos amigos tamén, que algúns, bueno, como lle trae á cabeza así a primeiro bote, hoxe fai un ano o Partido Popular ganaba as eleccións. Alfonso Rueda, primeira maioría, que lle ven á memoria e que balance fai deste ano de Alfonso Rueda? Bueno, eu creo que para unha alternativa política como a nosa non podemos dar o aprobado a unha xestión como a que ten a Xunta. Eu creo que a xestión hai de valorar no seu conxunto, aínda é pronto, é certo, pero eu creo que está se manifestando xa algunhas puntas de iceberg que denotan que bueno, eu creo que o modelo Partido Popular está esgotado e que Galicia tamén necesita un revulsivo novidoso que sexa capaz de pelexar por o papel que ten que ter Galicia tamén na política do Estado e na política internacional. Polo tanto, eu teño que defender a miña alternativa política e creo que, ademais, para Galiza é un momento de un cambio de alternativa, de un cambio de ciclo. Eu agardo que en breve ese cambio de ciclo se manifeste porque, xa digo, o nivel de conflictividade social en algunhas materias moi importantes para o país tamén está aí. Ana Pontán, por resumir un pouco, decía que era un ano perdido, non? Eu non sei se sería tan rotundo como Ana en esta afirmación, pero sí creo que levamos perdendo moito tempo en moitas cousas. Ao mellor levamos incluso máis dun ano en algunhas cousas, non? Eu creo que Galicia ten que ser punta de lanza e non furgón de cola de ningún tren. Entón eu creo que hai que creer nas nosas potencialidades, nas nosas posibilidades, e creo que ao mellor o que a política do Partido Popular adolece é efectivamente de ser moi sucursalista de órdenes que poden vir de outros sitios como de Madrid, non? Entón eu creo que Galicia ten que tomar as súas propias decisións, ten que antepoñer as súas propias decisións e aí, pois evidentemente levamos moito tempo perdido, moitos anos perdendo o tempo. Temos que ser unha alternativa clara e unha alternativa de creer na nosa propia capacidade, nas nosas propias potencialidades, porque eu creo que en este país hai talento, hai empresas punteiras a nivel internacional, non só a nivel estatal. Está demostrado que a nosa forza de traballo é unha forza de traballo que é capaz de mover moitos marcos. Eu creo que nos temos que basar en iso para reivindicarnos e para mellorar as oportunidades da nosa xente. Eu creo que non se está facendo coa suficiente credibilidade, non, por parte do goberno galego, non só xa desde a época desta última etapa do mandato do presidente Rueda, sino de antes, non? Eu creo que ao mellor ese é o gran déficit que ten a política dos últimos anos en Galicia. Entón, bueno, eu creo que necesitamos un cambio de ritmo e un cambio de paso, non? O señor Regueira, vicepresidente da Diputación, eleva as áreas de promoción turística, artesanía, comercio e cadena alimentaria. Na Diputación da Coruña, si dentro deste balance, que análisis ou que balance faría da política turística da Xunta de Galicia? Bueno, eu, do mesmo xeito que digo que non é o mellor momento para valorar positivamente a política da Xunta de Galicia en xeral, eu suspendería esa política a nivel xeral. A Deputación e o Turismo de Galicia entendense con moita frecuencia, con moita intensidade, eu creo que con moita lealdade, non? En cada cousa hai que poñer tamén no seu sitio de diferenciada. Mellor que o señor Merelles que a señora... No, con a señora Nava entendémonos perfectamente durante a súa etapa e co señor Merelles tamén nos entendemos perfectamente, incluso co señor Rueda cando foi vicepresidente e levou o turismo tamén nos entendemos ben. Eu creo que hai cousas que non compraría da política turística da Xunta, como a Xunta non compraría da política turística que eu podo aplicar ou na que eu podo acreditar, pero sí creo que en ese ámbito
hai un marco de entendemento moi correcto e que creo, sinceramente, que fomos capaces, administracións, diferentes cores políticas, de traballar conxuntamente, de desvestirnos en certa medida a camiseta para loitar por unha política turística común nun momento moi duro, como era o momento post-pandemia, onde os nosos competidores inmediatos tamén estaban facendo cousas. Eu creo que xa me gustaría a min que o resto de consellerías do goberno galego funcionaran ao nivel e cos resultados que tuvo o turismo de Galicia. O mellor valorábamos de diferente maneira a política xeral da Xunta, pero neste caso, no ámbito turístico, eu creo que se están facendo cousas, hai moitas cousas por facer, eu creo que tamén xa estamos no momento de madurez a nivel turístico, onde hai que tomar decisións moito máis importantes que as que vimos tomando ata agora, pero aquí está o crecemento exponencial do turismo, e aquí está que cada vez somos máis referentes tamén no mercado turístico do propio Estado, non? Por lo tanto, a nivel de promoción fixeronse moitas cousas ben, e a nivel de captar un turismo que eu creo que ainda o temos que diversificar e decantar un poquinho máis de cara ao futuro, pois os resultados está aí, estamos nos 8 millóns, o sector subiu muitísimo, hai moitísimas máis empresas dedicadas ao turismo, temos un montón de emprego que ten que ver claramente con este nicho da economía a nivel galego. Na provincia de Coruña prácticamente o 14% do PIB é turismo ou relacionado co turismo a nivel de empregabilidade e negocio. Por lo tanto, xa me gustaría a min valorar da mesma maneira o resto de consellerías como a Sanidade, de Emprego, como a Industria, como a de Medio Ambiente e tantas outras, non? Eu creo que, bueno, aquí realmente, bueno, é un sector, creo que o suficiente amable tamén para que todos poidamos ter certa independencia a hora de tomar decisións, pero tamén ter, bueno, un nivel de coordinación e de colaboración alto, non? Todo afecta ao turismo, pero antes de entrar en detalles concretos, incluso de ir a Fitur e da campaña de a provincia que sabe que o que defende, digamos que a política de a Diputación de A Coruña, a favor é beneficioso ou non as tasas turísticas nas cidades, nos povos? Eu creo que eso é un ámbito onde as cidades e os concellos teñen que ter moitísima independencia e ser valentes. Eu creo que non podemos equiparar nin homologar todo o territorio galego, non? Creo que cada un ten que tomar as súas decisións. Coruña e Santiago, por exemplo. Eu creo que, efectivamente, a cidadanía valóranos cada 4 anos, hai que tomar decisións. Eu creo que a realidade de Compostela, a realidade da Coruña, pois son realidades moi diferentes a que pode ter o meu concello ou que poden ter outros concellos grandes ou medianos ou pequenos. E cada un ten que tomar as súas propias decisións e tomalas con mesura, sabendo que calquera decisión dá, pero tamén quita. Eu non estou en contra de que as cidades tomen a decisión de tomar implementar tasa turística. Eu creo que hai que facer pactando co sector, dialogando co sector, pero, bueno, efectivamente, son as grandes novidades que trae que sexamos xa unha potencia turística en certa medida. Vai moitísima xente, o turismo, como calquera actividade económica, ten unha pegada no territorio, na sociedade, ten a súa parte boa, ten a súa parte menos boa, e para evitar que nos pase o que pasou en outros lados, temos que tomar decisións e regular, non? Por lo tanto, a política de tasas é unha das materias nas que está traballando moitísimas cidades, en cidades medianas, pequenas, como as galegas. Hai moi pouco tempo tivemos nun congreso de Tour España en San Sebastián, bueno, que tampouco é unha cidade enorme, pero que ten unha casuística parecida a que poden ter a Coruña ou Compostela, donde eles xa levaban moitísimo tempo traballando en políticas que regulen o sector do turismo dentro da cidade, e unha delas tamén é a implementación de tasas, non? Eu creo que non lle temos que ter medo aos debates, afrontalos con serenidade, e cando tomemos as decisións, pois que sexan o suficiente maduras para que non nos arrepintamos de tomalas, pero eu creo que hai no que ver con normalidade, non? Digamos que para a xestión, tanto das cidades como dos entes, como da Diputación ou da Xunta ou de Turismo de Galicia ou dos operadores turísticos, digamos que as ferramentas da inteligencia artificial veñen a aportar solucións, non? Porque, dende o punto de vista do turista, do visitante, pode ter acceso a donde chegar, como chegar, donde aparcar, si buscar unha ruta alternativa, si ese día hai festa
o Santiago Apóstol, e entonces en Santiago non hai sitio ir 2 días despois, non? Sí, bueno, creo que a inteligencia artificial está aquí para quedarse. Podemos empecinarnos en loitar contra ela, pero está aí. De feito, eu creo que nos últimos grandes congresos de turismo aos que asistimos era unha das materias a tratar. Sabemos que a inteligencia artificial vai a tener moitas ventaxas para o turista final, tamén vai a traer un cambio de paradigma en moitos sectores de negocio do turismo, pero bueno, hai que recompoñerse e adaptarse á nova situación a nivel internacional. A inteligencia artificial está aí, podemos comprobar en calquera ponencia de calquer experto na materia como moitas das cuestións de traballo diario que se fan en turismo a nivel de comunicación, a nivel de planificación, a nivel de búsqueda de alternativas tanto de aloxamento como de restauración, os motores de inteligencia artificial pois están consultándose continuamente, están dando solucións prácticamente perfectas, non? Polo tanto, eu creo que temos que ter a inteligencia de datos suficientes para que teñamos as mellores ferramentas tamén para o noso mercado, non? E que nos fagan máis competitivos. Eu creo que antes falaba de que hai deberes para facer no inmediato grazas ao crecimento exponencial do turismo, un deles é isto, non? Eu creo que aínda en Galicia aínda non temos esa ferramenta de medida de turismo, de medida de impacto, non temos as ferramentas que agora mesmo a tecnoloxía pois fornece aos mercados para ser máis competitivos. É un dos debes que temos para traballar de aquí en diante, pero creo que podemos ter claro de que a inteligencia artificial tennos que dar e non quitar, non? En eso temos que traballar. O Coruña Estudio Inmersivo vai a supoñer tamén un polo atractivo para o turismo e para Galicia? Eu creo que é unha oportunidade enorme o da cidade das TICs, a inversión en tecnoloxía que se está facendo na cidade da Coruña, tanto é así que houve competencia por outras cidades do Estado para telo. Creo que o estudio inmersivo que lle vai a ocasionar entre aspas o sector hai moitas oportunidades. Primeiro porque vai a traer talento a Galicia cando normalmente nos íbamos a buscar ferramentas en outros lados. E segundo, porque nos vai a facer tamén un referente no que xa somos, porque aquí hai moitísimo talento, estánse facendo as cousas moi ben, e sin ter o estudio inmersivo éramos capaces de acaparar premios internacionais. Por lo tanto, iso xa estaba aí, pero que nos vai a dar o estudio é, pois, bueno, abaratar custes de produción, custes de xestión de proxectos, pero sobre todo atraer talento estranxeiro que pode vir aquí e que nos vai a xenerar tamén ingresos e poder tamén, de alguma maneira, que derivar eses ingresos ao propio sector. Se nos imos ao século pasado, este é como o Metro Golden Meyer en Coruña. Efectivamente, sí, é unha cousa parecida. O outro día presentouse coa presencia do ministro de maneira oficial. Bueno, estamos vendo a punto de iceberg, pero eu creo que cando eso se poña a funcionar, pois vai a ser vai a xenerar un montón de oportunidades. Eu creo que a cidade da Coruña, ademais, entre o que está facendo a universidade, o que está facendo o propio clúster do audiovisual, o investimento que acaba de supoñer ese plató e o futuro que nos espera, pois eu creo que vai a ser un polo que todo o que teña relación coas novas tecnoloxías, con inteligencia artificial, bueno, vai a ser un referente a nivel internacional. A mí falaronme da cidade das TICs e do proxecto da Coruña en Suiza. Con iso xa digo todo. Bueno, é que é un bueno, non só de España, sino que de Europa é un dos centros de referencia. Sin dúbida, polo tanto, bueno, creo que aí temos que alegrar. E o mundo do cine, o mundo das producións, o mundo digamos que deste mundo, o mundo das... Sí, incluso para algo que a veces é tan complicado de xestionar ou de producir aquí, como é a ciencia ficción, ou a animación, que xa se estaba facendo cos medios precarios que tiñamos, pois agora, bueno, isto abre un mundo de posibilidades. Bueno, fabuloso. A provincia de Coruña, bueno, é a capital. Manexa dato dos 8 millóns e algo de habitantes, de turistas. A Santiago chegan todos, non? A Coruña non todos, pero a Santiago todos. Non, a Santiago, nós sempre decimos que temos o epicentro do turismo en Galicia. A Santiago chega moitísima xente que non se aloxa en Santiago, pero que vai a Santiago en algún momento da súa viaxe. Eso ten as súas partes boas e os seus inconvenientes, non? Que boa parte desto que falamos, da saturación do centro e todo isto, me han dado por o turista excursionista, como está en Rías Baixas, e se acerca a Santiago. Pero sí, por a cidade da Coruña cada vez pasa máis xente tamén. Eu creo que
o que está despuntando cada vez con máis intensidade, e creo que ademais o merece, toda a zona do Golfo Ártabro e Ferrol, que nos levamos traballando en esa promoción de territorio moito tempo, e creo que é unha gran xoia, pero a Barbanzarousa e Costa da Morte están cada vez mellor posicionadas. E Fisterra é o fin do camiño. Efectivamente, eu creo que temos unha diversidade de produto moi grande. Os camiños é o mellor produto que temos en Galicia, un dos mellores? Seguramente é o produto máis internacional, pero tamén creo que Galicia xa ten músculo para ter unha diversidade de produto, ao mellor para non competir co nome que ten o camiño a nivel internacional, pero para buscar un perfil de turista moi interesado por unha experiencia cultural moi diversa. Hoxe falábamos, temos un evento coas IXPs galegas no Hotel NH Finisterre esta fin de semana, o domingo e luns, e falábamos disto, non? Da identidade territorial que temos na provincia da Coruña, 10 destinos, a maneira de ser que temos e de vivir. A maneira de ser, pero detrás de todo iso hai unha produción de alimentos moi potente que xenera unha gastronomía que cada vez ten mellores profesionais, pero ademais ten unha identidade cultural moi marcada, a galega, pero tamén a de cada territorio no seu conxunto. E todo iso para certos turistas pois xenera unha experiencia enogastronómica e turística única. Temos que, eu creo, é un dos debes que tamén lle poño a Xunta de Galicia na materia turística, creo que temos que traballar a conectividade. Eu creo que temos que ir a mercados que sabemos que van a valorar isto positivamente porque xa empezan a chegar e teñen unha valoración moi positiva do que se atopan aquí. O mercado norteamericano é un mercado fundamental, pero tamén o asiático, non? O gran problema de Galicia é a veces chegar. As conexións. O aeroporto internacional de Galicia está en Oporto? Agora mesmo, sí, é moi importante para nós ese aeroporto internacional. E a falta de ave? E creo que non é só importante para a xente que viaxa a Galicia, sino para a xente de Galicia que viaxa. Claro. Entón, bueno, eu creo que tamén o entendemento con Galicia, con Portugal Norte e con Portugal no seu conxunto é fundamental, non? Isto de que nos vendan un eixo atlántico que en Zamora se mete hacia Europa, pois a verdade é que isto do eixocentrismo este de Madrid, non? Xa está de modé. Eu creo que ese polo económico, turístico, industrial que ten que ser Lisboa, Porto, Vigo a Coruña, ten que estar aquí e estar xa, non? Por eso decía eu que a veces o que adolece a Xunta é de pouca credibilidade na nosa potencialidade. Seguramente o que non lle gusta é a Madrid que existe ese polo económico, pero nós temos que luitar por o noso. Estamos falando dun eixo que económicamente ten unha potencialidade enorme, non? Xa só por a parte do o 60% da población está no eixo atlántico. Eso é... E en canto se arregle o tema da AP9, que hoxe creo que volveu a ser rexeitado en Madrid no Congreso, pero que eso se tendrá que arranxar. É que claro, esa é a gran mágoa que temos é que non pode ser que Coruña-Vigo coste 50 euros casi 50 euros en autopista. As nosas políticas fracasan en Madrid. En Madrid hai moita representación galega. Eu creo que hai que se facer valer. Eso é o que está demandando tamén o BNG, non? Está demandando xustamente, pois, bueno, Galicia no primeiro plano, no primeiro foco, no primeiro eixo do debate. E creo que simplemente está creendo moito máis Portugal en ese eixo, en ese polo económico, do que estamos creendo aquí, non? A nivel político. Por lo tanto, é algo que para nós é unha cuestión de vida ou morte. Se ese eixo sale adiante, se esa conectividade entre Lisboa, Porto, Vigo e a Coruña fructifica, pois bueno, estamos nun nivel de competitividade co resto de Europa enorme, e co resto do Estado tamén, evidentemente. A primeira potencialidade de Galicia é o paisaxe, non? Playa, montaña, monte. Non somos de cordilleras, pero si temos o verde, digamos, a costa verde e a zona verde. Pero o paisaxe e as playas van da man da gastronomía. Como segundo factor decisivo para que a xente veña aquí é o que a nosa campaña que presentamos en Madrid, en Fitur, chamase xustamente a paisaxe que sabe. Cambiamos a provincia, que é un término moito máis político, por a paisaxe, que é un término moito máis bonito, non? Esa foi a gran innovación que fixemos. Pero acaba de dar xustamente co porqué de facer isto. En todas as enquisas turísticas das oficinas de turismo, se algo destacan os turistas é a paisaxe e a gastronomía. Son as dúas cuestións fundamentales.
Pero é que nós temos unha virtualidade enorme. A dispersión de poboación pode ser un problema para afrontar os gastos e os retos que temos demográficos, pero afortunadamente na nosa paisaxe vive xente con normalidade, e non só vive, sino que produce alimentos que internacionalmente están contrastados como de altísima calidade. Temos horta, temos cabaña gandeira, temos unhas lonxas espectaculares, bueno, lo tenemos todo, e témolo todo. Lonxa se refire a mar. A mar. Entón, acuicultura, pero é que xa estamos sendo unha potencia tamén no sector do horto submarino, non? Xa estamos traballando as algas a un nivel enorme, todo eso está pasando a nosa gastronomía da man de xente xoven en moitos casos, pero non tan xoven, que está facendo as cousas moi ben, que trata eses produtos e os convirte por si mesmos en unha experiencia turística, non? A xente por vir comer aquí xa é capaz de pagar unha viaxe, pero é que temos ademais uns viños espectaculares, cada vez máis premiados nos certames internacionais, e todo eso ten que significar un primeiro produto a nivel turístico. Por eso eu digo que efectivamente o que nos identifica a nivel internacional é o Camiño de Santiago, pero a Deputación da Coruña optou por esta gastronomía e paisaxe porque o que nos está dando é, francamente, moitísimas alegrías. Nos vemos como nos grandes eventos de turístico de primeiro nivel, Madrid Fusión, Gourmet, os fornos gastronómicos, San Sebastián Gastronómica, calquer evento que existe a provincia da Coruña acompañados do sector, que vai a cerrar negocio, como a todas as feiras, o que vemos é que se cerran grandes negocios por parte dos nosos produtores de alimento, pero tamén vemos que a xente pregunta por a Coruña para vir a probar o que levamos ás feiras. Bueno, eu creo que eso é a cuadratura do círculo un pouco, non? Eu creo que, bueno, dá unha potencialidade enorme, e creo que a experiencia gastronómica é unha experiencia fundamental tamén, non só a nivel gastronómico, sino a nivel cultural, a nivel histórico. Eu falando en Boiro, no Pazo de Boiro, de Goiáns, no Congreso de Turismo da Deputación, oindo falar os produtores de viño, ali o que estaban contando era un relato histórico da tradición, da cultura, da lingua, de moitísimas cousas, que eso en si mesmo é unha experiencia de primeiro nivel turístico. Claro, pero que ademais o que dinamiza non só a sociedade socialmente, sino económicamente os povos, a última aldea, o último recuncho, porque ali ou se produce unha boa tenreira, ou un bo cabrito, ou un bo tal, ou o mellor horta. Sí, eu sempre, ou o mellor viño. Falando con Lucía Freitas da Tafona, un referente da nosa cociña, falábamos un día da necesidade de que a xente se atreva a entrar, é que por toda Galicia a xente non ten que buscar unha referencia a Michelin seguramente. Aquí afortunadamente temos a posibilidade de entrar en un montón de tabernas, mesóns, restaurantes que non son estrelas Michelin, pero que siguen tendo como característica principal da súa cociña o quilómetro cero, o de ir ao mercado todos os días e comprar de produto de proximidade de altísima calidade, de ir á lonxa, de ir á pescadería de barrio. Esa maneira de vivir, esa maneira que temos os galegos, que ademais somos disfrutones na mesa, disfrutóns, o sea, nos gusta comer, desayunar, comer e cenar, e se fai falta merendar no medio. E a sobremesa, na mesa casi nos gusta todo. Claro, esa maneira de ser é unha das que chama moito a atención a xente que non é galega, a xente que nos ven a visitar. É un dos valores que lle damos. Evidentemente, como valor cultural, pero dende o punto de vista gastronómico e da maneira de ser. A xente disfruta cada vez máis dese turismo. Si é certo que temos que diferenciar o turista que ven e que di que aquí se come ben porque lle poñen un plato de comida como unha montaña, que ese turista ao mellor non é o turista que necesitamos, é da xente que sabe que está probando que ven a disfrutar un produto de altísima calidade, moi ben preparado, pero prácticamente sin a cadea de frío. Nós temos un montón de restauradores e restauradoras que nos acompañan que prácticamente non teñen cadea de frío no seu restaurante, que é cociña de mercado prácticamente quilómetro cero. Bueno, é un valor enorme, sobre todo para a xente que o sabe valorar. Esa xente que o sabe valorar é seguramente o turismo. E para a economía do mariñeiro, para a economía do agricultor, do gandeiro. É o turismo que temos, por o que temos que loitar no futuro, non? Que ao mellor non fan falta 8 millóns, ao mellor con 5 millóns e medio ben elixidos, pois o rédito é superior. Por eso necesitamos tamén ferramentas de medida
que nos indiquen por onde temos que ir no futuro inmediato, non? Porque é certo que algúns problemas relacionados co turismo xa están despuntando no horizonte e temos que ser o suficientemente inteligentes para que antes de que os problemas se convirtan nos problemas que hai en outras cidades de Europa, pois saibamos a tellalos a tempo aquí, non? Que aportou o Carnaval que estamos ás portas na provincia da Coruña? Pois eu creo que o Carnaval é seguramente un dos produtos de tradición, de historia, de arraigo máis importantes do que temos no noso escenario. Un Carnaval totalmente, o Antroido totalmente diferente, cunha gastronomía tamén moi identificada con esa festa, pero ademais que aínda conservamos Antroidos no ámbito da provincia da Coruña, aínda que está na Raia, que está nas dúas provincias como os Xenerais do Ulla, pero cada vez con máis intensidade. Eu creo que hai xente xoven en calquera concello que está intentando recuperar eses entroidos tradicionais. No concello hai un grupo de chavales que se chaman a Escola do Alprende, que recuperaron entroidos que había 50 anos que non se facían. Todo iso é tamén en si mesmo, para que xente que o queira disfrutar, é unha experiencia magnífica, porque é tradición, historia, gastronomía, bueno, é a expresión popular, non, da nosa xente. Bueno, eu creo que temos que traballar aínda moito máis. Como foi en Fitur? Como lle foi a provincia, a Diputación e as actividades, os eventos que presentaron que tiñan que ver coa provincia? Eu creo que... Entre eles a Mancomunidade da Barbanza, de Arousa Norte. Pois, voume atrever a decirlo, nós somos uns financiadores moi potentes das actividades turísticas do territorio. Financiamos moitísimo, con moitísimo diñeiro, pero tamén porque acreditamos no que se está facendo, non? Estánse facendo cosas moi ben. Antes falábamos das camisetas políticas. Eu creo que en todos os entes de xestión turísticas do territorio están traballando diferentes colores políticas dunha maneira exemplar, non? Por lo tanto, eso é tamén síntoma do resultado que se ten. Foinos ben, eu creo que en Fitur nos ven a todo o mundo. Creo que é a típica feira onde todo o mundo vende o peixe ou os ovos que leva, non? Bueno, hasta o pan de Carballo, non? O pan de Carballo tamén, que repartimos ali, pero creo que é un evento máis que nada de comunión do sector, da parte hai que estar, non? Da parte pública e da parte privada. Hai xente que critica estar en Fitur. Se non estás, non existes no mercado, non? Entón, seguramente o que se move de negocio no ámbito dos corredores, dos diferentes pabellóns, para un profano ou para unha persona que vai a primeira vez non é facilmente perceptible. Pero en Fitur pechase moito negocio, sobre todo en Fitur é que están quenes van a traballar ese negocio no futuro, as axencias e os operadores. Eu creo que a provincia de Coruña demostra cada vez que vai a Fitur músculo, demostra músculo por parte de todos os territorios. Creo que os produtos que presentamos ali, temos moita actividade de presentación, son de altísima calidade e creo que cada vez temos detrás mellores profesionales que nos axudan tamén a xenerar eses produtos que cada vez chaman máis a atención. É a feira máis importante que hai do sector a nivel europeo e non sei se mundial. Sí, unha das dúas, sin dúbida. Claro. A provincia de Coruña, 93 concellos. Non sei se o plan POS, o plan único chamado POS máis e tal, supón tamén medidas que van encamiñadas lóxicamente, ao turismo, porque todo está relacionado, non? Se facemos unha mellora nun pazo, unha mellora nunha carretera ou nunha estrada ou nun pobo, todo irá por aí. Me gustaría que falara desto, pero tamén digamos que falamos de promoción turística, falamos de turismo e ás veces nos esquecemos de que aquí vai a artesanía, vai a gastronomía, da que sí que falamos moito, tamén vai o pequeno comercio e, lóxicamente, me gustaría que supón e cales son as fortalezas da provincia da Coruña nesto? Bueno, acabamos de definir dúas novas áreas dúas novas líneas de subvención para o comercio. Eu creo que temos sectores comerciales que necesitan axuda. Do mesmo xeito que o turismo vai moi ben e a hostelería vai moi ben como un tiro, pois que non sempre foi así. Agora mesmo eu creo que necesitan un pouco de impulso son o sector comercial e sobre todo o comercio de proximidade.
hai moitos lastres para ese tipoloxía de comercio, as grandes plataformas de venta online e moitísimas outras máis. Os hipermercados pasan de ser un gran problema a un dos problemas menores, porque agora mesmo os hipermercados están na rede e cada vez están en China e sitios así. Por lo tanto, sí, o día que desapareza o comercio nas nosas rúas, as rúas serán máis peligrosas, máis tristes e teremos unhas cidades seguramente máis aburridas e sobre todo máis complicadas, non? Pero é que o comercio é o paisaxe da cidade. O comercio é o paisaxe da cidade, por lo tanto temos que protexer. Bueno, nós acabamos de, como decía, de sacar esas líneas que o que pretenden é fortalecer cada vez máis as campañas de dinamización comercial. Eu creo que está entrando en todas as vilas, está entrando unha nova xeneración de xente que está buscando novas perspectivas comerciales basadas máis na calidade que na competencia por o precio. Eu son optimista de cara ao futuro, ainda sabendo que o teñen difícil. A Deputación, xa digo, presta moito servicio, non podo? Presta moitísimo servicio. De feito, eu que non... O sea, que teñas a panadería, que teñas... No seu momento, traballei os camiños escolares seguros aos coles de Carballo. Un dos aliados era o comercio. Se un neno caía de camiño ao cole, nos tíamos comercios identificados onde se lle podía poñer unha tirita, chamar a seus pais. Todo eso podemos facer se hai comercio. Se non hai comercio non se pode facer. Non fai falta máis que ver un barrio únicamente residencial onde non hai comercio para saber o que é vivir aí, non ter que coller o coche prácticamente para todo. Bueno, o comercio dá moitísima vida ás vilas e nós o que estamos facendo unhas líneas de subvencións para... Vilas e aldeas. E aldeas, para as vilas comerciales, pero tamén para os cascos históricos que seguramente teñen un comercio xa moi de vello e esa rexeneración do comercio está sendo máis difícil. Facemos tamén un criterio de discriminación positiva para que, aínda que non teñan moito número de comercios, poidan optar a subvencións a poder facer campañas de dinamización e captación de novo comercio. E por outro lado, a artesanía, nós o que estamos intentando é poñela a xogar no mesmo terreo de xogo que co turismo e coa gastronomía. Eu creo que ten moito que ver, identifica tamén moi ben o territorio. Eu creo que a temos que integrar en ese escenario onde, de alguma maneira, nos grandes eventos, tanto estatales como internacionales, queremos vender territorio. A artesanía é parte fundamental tamén dese territorio. Pero falabas do plan único. E ora si vou falar tamén dos reproches e da parte coa que non estou de acordo en absoluto coas políticas da Xunta de Galicia. Eu, que fun deputado do Plan Único desde o seu inicio, tuve a sorte, teño o orgullo de que baixo o meu mandato cambiaron os paradigmas, pasamos do pos ao Plan Único. Eu que non dou entendido, algo se fai moi mal, é como unha administración pequena de 200 millóns de euros de orzamento anual, é capaz de transferir aos concellos 103, 106, creo que este ano van a ser 109. 125, por aí. O sea, 125, contando xa a final de ano, 125 este ano. Nos 125 para 93. E a Xunta de Galicia, 150 escasos, para 313 e computando aí os plans Agader e outros plans, non? É dicir, con recursos propios, ao mellor estamos en 70-80. Home, algo se fai mal. Eu creo que no momento en que se houbera a desgracia de que se caera de financiación por parte do Plan Único da Deputación aos concellos da provincia de Coruña, caían os concellos, porque a maioría do gasto que se está imputando contra o Plan Único son gastos de competencias propias dos concellos que non serían capaces de pagar. As iluminacións viarias, as recollidas de lixo, os servizos sociais básicos, un montón de gasto que non teñen outro financiador que si non é a Deputación. Claro, non é normal que unha administración de 11.400 millóns teña 125, 130 millóns para 313 concellos e outra de 200 millóns teña 125 este ano para 93. Eso non é facilmente explicable nin entendible. Eu xa non lle exixiría a máis, non? Pero a mí gustaría que a Xunta por lo menos tuvera a consideración de sacar un plan de cooperación cos concellos, xa non digo máis, pero con mínimo de 200 millóns de euros. ou de 225, non estou pedindo un disparate en comparación con 11.400 millóns de euros, non? Por lo tanto, aí nós sacamos, temos que tamén sacar orgullo, somos unha administración altamente financiadora, somos unha referencia a nivel de Estado en financiación dos concellos, e creo que debemos estar orgullosos tamén dunha cousa que a veces para un político é difícil de asumir, que lle demos a capacidade
de ser totalmente autónomos as corporacións municipales. É dicir, para un vicepresidente da Deputación ou un presidente da Deputación que lle deixa un concello gastar en gasto corrente o 100% pos, significa que ao mellor non ten inauguracións ese ano, pero o concello vai a ter a capacidade de decidir en que quere gastar ese dinheiro. Claro, estamos acostumbrados a que as administracións que financian te digan lo que tienes que comprar, hacer e despois ir a inaugurar. Eu creo que a autonomía municipal é moi importante, el ser unha administración que cree na autonomía municipal, eu creo que é un dos grandes logros da Deputación da Coruña. É que nos quedamos sin tempo, xa rebasamos un pouquiño. Bueno, corta. Non, ten a última intervención, non porque, lóxicamente, está dicindo cousas importantes. Ten a última intervención para pechar, a remarcar algo do que dixo ou algo do que non lle preguntei, señor Regueira. Bueno, sexa breve, non é máis. Sí, o único que quero convidar é as administracións públicas a creer na potencialidade de Galicia, do territorio, da nosa xente, de loitar por ese talento, esa potencialidade. Eu creo que se as administracións públicas creemos na xente que vive en este país, neste caso no territorio da provincia, o futuro está moito máis fácil do que está se non creemos. Señor Regueira, foi un placer encontrarnos de novo neste plató. O placer foi meu. Que haxa unha frecuencia máis frecuente. Bueno, estarei a disposición cando teñades a ben convidado. Bueno, a ver si podemos ir conseguindo. Moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite. Moi boa noite. Nos vamos. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición con Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña, con Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais, e con María Ramallo, alcaldesa de Marín. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite.